Esta mañá quedou controlado o lume que comezou ás 12 da madrugada no Concello de Boiro, na parroquia de Cures. Segundo as primeiras estimacións da Consellería do Medio Rural, a superficie afectada é de 60 hectáreas de monte raso. Unha medición provisional ata que unha vez remate o lume se parametrice a superficie final afectada na súa extinción. Participaron 11 axentes, 8 brigadas, 8 motobombas e 2 PAS. A Consellería do Medio Rural lembra que está a disposición da cidadanía o número de teléfono gratuito 085, o que deben chamar en caso de detectar algún lume forestal. Toda a información actualizada sobre incendios pode ser consultada na conta aberta do Twitter incendios085.